Moi bo día, nenas e nenos, profesoras e profesor Paco. Hoxe estamos aquí para celebrar o Día das Nosas Letras. O Día das Letras Galegas é un día de exaltación da lingua de Galicia a través desta manifestación literaria. Comezou a celebrarse o 17 de maio de 1963, coincidindo co centenario da primeira edición de Cantares Gallegos de Rosalía de Castro. Ata 2019, ano dedicado a Antón Fraguas. 59 autores, 4 mulleres e 55 homes. Foron homenaxeados a 57 edicións dos Días das Letras Galegas. Comezamos este pequeno festival homenaxe coa intervención do alumnado de quinto curso, que van ter unha pequena conversa con Antón Fraguas. Imos falar con don Antonio Fraguas, a quen este ano se lle dedica o Día das Letras Galegas. Falaremos un pouco sobre a súa vida e sobre a súa obra. Don Antonio, vostede naceu o 28 de decembro de 1905 en Insuela, Cotobale, Pontevedra, non si? Poderíanos falar un pouco da súa infancia? Criei-me con miña nai e cunha señora, mamá Antonia, que vivía na nosa casa. Estas dúas mulleres marcaron moito a miña vida, ensinaron as primeiras letras e transmitironme moitas tradicións galegas. Outra persoa que influiu moito foi meu mestre Antonio, decatouse de que valía para estudiar e falou co meu pai. Estudou bachillerato no Instituto Xeral Técnico de Pontevedra, verdade? Sí, e ali tiven a sorte de ter 3 excelentes profesores, como Buigas, Castelao e Losada Dieguez, que foron moi importantes para mí, e tiven amizade con eles que ia durar toda a vida. Tamén coñeceu o Portela María Lares e o seu amigo Sebastián González. Sí, interviñen nun mitin agrario a favor de Portela, e co meu amigo Sebastián González, no ano 1924, fundamos a Sociedade da Lingua para defender o idioma galego e elaborar un diccionario. Ademais, cursou os estudios e colaborou escribindo artigos en xornais e revistas. Podenos falar algo disso? Estudiei filosofía en Santiago de Compostela, que rematei en 1928, unha cualificación de sobresaliente, aínda que estea mal que eu o diga. Nestes anos, afiliei-me ás Irmandades da Fala e ingresei no Seminario de Estudos Galegos. En 1939 publiquei o meu primeiro artigo en galego na revista Terra Nosa, titulado Un serán na Catedral, e colaborei coa revista Nós. Tamén interviu en política, verdade? Sí, afiliei-me ao Partido Galeguista e defendí un estatuto de autonomía para a nosa terra. Logo, coa Guerra Civil, perdí a miña praza e tiven que volver facer as oposicións. Iso precisamente queríamos falar. Vostede foi profesor de instituto, moi apreciado polo seu alumnado que lle chamaban Fraguas pola súa paciencia. Sí, comecei de profesor en Santiago de Compostela e na Estrada, e logo no Instituto Técnico de Lugo, e logo no Instituto Masculino de Lugo, e no que hoxe é o Rosalía de Castro, novamente en Santiago. Gustábame moito dar clases e preocupábame polos intereses dos rapaces e das rapazas, nomeadamente polos que viñan das aldeas con poucos recursos económicos. Pero vostede, ademais, adicouse a outras cousas a parte da docencia, non si? Sí, fui un escritor, antropólogo, etnógrafo, conferenciante, político e mesmo locutor de radio e actor en Unión Radio Galega, a primeira emisora da nosa terra e a primeira en galego. Ademais, vostede tratou de recuperar tradicións, costumes, refráns, cantigas polas aldeas de Galicia para que non se perdesen. Aí tamén fixo unha labor moi importante. Como xa vos dixen, sempre me gustou traballar a prol da lingua e da cultura galega. Por iso investiguei e escribín sobre o traxe tradicional galego, as romarías, os santuarios, a xeografía galega, as nosas tradicións. Como consecuencia, diso foi un dos fundadores do Museo do Pobo Galego e o seu director. Tamén foi membro da Real Academia Galega e do Consello da Cultura Galega. Así mesmo escribiu biografías
de escritores de persoeiros galegos. Podemos dicir algúns nomes? Escribín biografías, entre elas as de Castelao, Doña Emilia Pardo Bazán, Aquilino Iglesias Alvariño, Celso Emilio Ferreiro e Manuel Murguía, entre outros. Sempre intentei facelo nun galego auténtico, sinxelo e agarimoso. Moitas grazas, don Antonio, por tener tanta paciencia connosco e falarnos da súa vida e da súa obra, pero, sobre todo, pola súa generosidade e o seu desinteresado traballo a favor do noso idioma e da nosa cultura. Grazas a vos por escoitarme. Seguide sempre loitando pola lingua e pola cultura do noso país. É o ben máis prezado que temos como pobo. Coincidindo co 20º aniversario do seu fallecemento, este ano adícase o Día das Letras Galegas. Este homenaxe teno ben merecido por levar sempre a Galicia no corazón e traballando arreo por recuperar e inmortalizar as nosas raíces. Como el dicía, sempre desinteresadamente, non máis que polo ben de Galicia, por amor a nosa terra. Agora, as nenas e nenos de primeiro curso vannos cantar unha estrofa do Cancioneiro de Cotobade, que tedes que saber que foi recollido por Antón Fraguas. A continuación, imos a ver as nenas e nenos de segundo curso nunha pequena dramatización sobre o conto A serpe do arco da vella, que complementarán coa canción Detrás do arco da vella. Hola a todos e todas. Hoxe imos representar a serpe e o arco da vella. A presente historia aconteceu durante unha calurosa cena. Facía un bochorno abafante, o aire abrasador tremía sobre os secustrados. Os ríos e lagoas estaban baleiros, e os homens e animais, pola súa banda, buscaban a sombra da raquítica sala. Desta non saímos, compañeros! As fontes secan, os rabaños moren, e apenas temos un codero de pan para levarnos a ruta. As plantas están todas secas, non teñen flores, e os árboles dan pronto. Estes lamentos conmoveron o terro corazón dunha serpe que vivía nas silveiras próximas. Saindo do seu escondite, dirixiuse ás desconsoladas xentes que ali había e dixolles: se queredes, el pode axudarvos. Cos meus poderes máxicos, só tedes que quitarme con forza cara feo. Pero é moi pequena para estar arriscada presa. Quen así falaba era o mago da tribo, considerado como o mellor mago de toda a comarca. Non vou caerme nin romperme nada. Coas miñas escamas rebuñarei o ceo e farei que caiga un pouco de chuvia para vos.
medida que ia subindo, o corpo da serpe ia pasando do vermello ao amarelo, ao verde, ao azul e ao morado. Está chovendo, chove. Baixo a renovada, todo volvía a renacer. Os ríos, as fontes, as rosas. Tamén os indios iniciaron unha vez de canto en honor a serpe, que desde entón sigue arqueando o seu elástico corpo como unha cinta de cores. Desde entón chove nos días de chove. Para rematar este pequeno festival de letras galegas, o alumnado deste curso prepararon dous rapos. Primeiro, imos escoitar o grupo que rapea sobre Antón Cravos. Adiante. Bos días de 12 de celeiro, veñas as palmas! Este ano as letras galegas para o mogollón por todo o xerado e as do Cravos. Antón Cravos gañou do ouro ao Pedrón. Este hombre é todo un campeón. ¡Campeón! Estudou un bachillerato en Pontevedra e licenciouse en Filosofía e Letras. Letras. Foi mestre en etnografía, antropoloxía, historiador e escritor. En todo isto era o mellor. Naceu en decembro, morreu en novembro. Neste tempo foi un gran monumento. Na actualidade sigue o sendo, por iso hoxe homenaxeamos con este evento. Este home é o campeón. Recolleu poemas, cantigas e lendas, amo
non se me dan ben dicir moitas cousas en público, poñome nervioso, pero... A ver, hoxe, sobre todo, estas actividades que estamos facendo aquí é para recordarnos que a nosa lingua é importante, sobre todo para os máis pequenos, que teñen que aprendela para que despois os máis pequenos poden aprendela tamén. Os meus compañeiros, tanto do meu grupo como dos outros, e tamén os que presentaron de as certezas, fixemos o mellor que pudimos. E moitas gracias a todos os que participaron por ser posible que estas letras galegas fueran inolvidables para nós, que somos estes, somos. E de parte de todos nós, creo que estamos falando de moitas gracias.